e gli altri è stata B2
A continuación, el capítulo 2 del punto prohibidor Z, Acá, Paula Dominica Sineira. Noa Ulloa Vázquez.
A continuación, comienza el himno final para cadete femenino. Acá, no se cansa el ritmo. María Victoria López.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos no Concello de Ferrol co Concelleiro de Deportes, Ricardo Aldrei Rei. Moi boas tardes, Ricardo. Hola, boas tardes. Bueno, primeiramente, na Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecer a súa presenza neste campeonato. Moitas grazas, faltaría máis, para iso son o Concelleiro de Deportes e ali onde me invitan, pois normalmente solo estar, non? E aparecer, tanto sea para facer entrega de trofeos como para, a veces, de maneira tamén esporádica, calquer evento deportivo que haxe na cidade poder estar en él. Nos encantados de terte hoxe con nós, Ricardo. Bueno, hoxe Ferrol podríamos dicir que está inundado de deporte, non? Pois sí, bueno, o campeonato galego de cadete junior e sub-21, así como o campeonato galego infantil, tradicionalmente vense celebrando aquí na cidade de Ferrol xa desde hai moitos anos, non? De feito, Ferrol pois é unha cidade desde fai xa bastantes décadas con unha tradición de clubes de karate importantes, non? E sobre todo, digamos que podemos decir que Ferrol é casi a cuna do karate en Galicia, de onde arrancou un pouco todo o tema de karate desde Ferrol, digamos, para toda Galicia, non? Entonces, pois, ten un peso específico dentro do que é a cidade en número de licencias, incluso, todos os clubes de aquí, tanto de Ferrol como da comarca, hai un gran número de clubes, aproximadamente sobre unhas 500 licencias de karate. Dende logo isto non era novo, xa que poderíamos dicir que Ferrol foi a vía de entrada do karate en Galicia, non? Bueno, pois sí, non? Fai moitos anos aquí hubo un grupo de xente aquí achegada a Ferrol que entre eles empezaron a practicar este deporte. Despois, pouco a pouco, cada un foron abrindo os seus gimnasios, foron de alguma maneira crecendo, foron empezando as competicións, hasta o punto de que a Federación Galega pois empezou a ter unha relevancia importante en número de licenzas, e sobre todo porque os clubs de aquí de karate de Ferrol digamos que perduran no tempo, que quere decir que hai xente que sigue traballando, incluso en algúns clubs pasan de xeración en xeración, o que quere decir que está estabilizado en Ferrol en comarca, que toda esa xente que sigue transmitindo os valores do deporte, todos os valores que ten o karate como deporte, pois que sigue crecendo. De feito, a actualidade, o número de licenzas que hai en Galiza, unhas 3.600 licenzas, que é importante para o que é un deporte como o karate. Dende logo, aquí o karate ten unha gran tradición e, Ferrol é un concello con unha gran importancia para a nosa federación. Así mesmo, gustaríanos saber, Ricardo, que opina vostede sobre o karate como disciplina e os valores que inculca? Bueno, eu realmente teño o privilexio de coñecer máis preto o karate que quizáis outras persoas ligadas ao deporte, porque durante moitos anos familiarmente estou, digamos, ligado ao mundo do karate, porque teño familia dentro do karate, non? Entonces, en algún momento tamén estuve de alguma maneira ligado á Federación de Karate, o cual, tanto a nivel administrativo, de federativo, como a nivel técnico, en algún momento participei ca Federación, e co cal, pois, coñezo perfectamente o que transmite o karate, os valores que ten o karate, que digamos, cando un é descoñecido deste deporte, pois sempre cando un falaba de karate pensaba que o karate era un deporte agresivo, onde se pegaba, e non ten nada que ver, non? O karate é un deporte onde hai unha técnica concreta para facer pois a modalidade de kata, non? Casos diferentes katas cos seus nombres diferentes, onde se ve pois un traballo técnico moi importante, e despois está tamén o tema do combate de kumite, onde todo o mundo pensaba que, un combate de karate eran dúas persoas que saían aí a pegarse, non? Cando é todo o contrario, simplemente ten moitísima técnica, o tema de marcar esos golpes, en vez de golpear, de marcar, para buscar, digamos, as debilidades do contrario, a estrategia, e despois, por suposto, a disciplina de os valores que transmiten os adestradores aos seus competidores. Por suposto, Ricardo, como ben nos informas, o karate é un deporte con
un trasfondo moi profundo, non? Non é simplemente o que a xente pensa desde fora. É necesario meterse un pouquiño neste mundo, non? Para comprendelo realmente. Bueno, sobre todo a maioría dos deportes de combate, non? A xente, cando non é coñecedora do deporte en sí, pensa que todos os deportes pois, son deportes de agresividade, de pegar, e hoxe en día pois, está moi controlado todo ese tema de agresión, de facerlle daño contrario, simplemente está controlado e o karate xa desde un primeiro momento, desde fai moitos anos, sempre é un deporte que o control, a autodisciplina, digamos, o traballo diario, o sacrificio, todos esos valores que transmite, pois pasan de xeración en xeración e cada vez vemos que bueno, que hai un maior número tamén de participantes nos campeonatos, os pabellos aos que vas están cheos de xente, o cual é un deporte que arrastra a un número importante tanto de deportistas como de espectadores que disfrutan deste tipo de eventos. Totalmente de acordo. De na Federación Galega de Karate estamos moi orgullosos desta representación ao karate en Galicia. Bueno, ademais, gustaríanos destacar a súa estreita relación co mundo deportivo, ademais de co karate, o pasado como xogador de baloncesto aquí nos clubs tanto de Ferrol, tanto do AR como do Abeconsa, verdad? Bueno, levo xa moitos anos aquí en Ferrol, digamos que pois cando cumprimos 21 anos, eu son de Santiago, vin desde Santiago para Ferrola, que fichou o meu club baloncesto AR. Nos diferentes momentos, hasta no 94, que foi cando desapareceu o AR, pois marchei fora foi de Ferrol para seguir, digamos, xogando baloncesto en outros equipos do que é do territorio español. Voltei outra vez a Ferrol para xogar no Club Baloncesto Galicia e despois seguín ligado sempre ao mundo do baloncesto, e unha vez que deixei o que era a carreira profesional en distintos clubes daqui da cidade, coordinando os distintos, digamos, as distintas categorías de base, e un pouco, cando me viñeron a chamar para estar dentro digamos, de un grupo político, algo así, pois creo que un pouco tiña unha débeda pequena co deporte, non? Eu sabía que o deporte Ferrol necesitaba darlle un pulo, un puxón para sacalo adiante, e un pouco veíame un pouco en ese como unha débeda, dicía, oye, pois este é o momento adecuado para que un deportista poida devolverlle a cidade todo o que a cidade lle dou, non? Estou encantado de todo o que me dou esta cidade como deportista, porque nos sigue dando, cada vez que vou pola calle a xente sígueme falando, recoñecendo, animándome, e agora cada vez que me ve, igual, polo cargo que teño, dicíndome, oye, ánimo, a ver si axudas ao deporte de Ferrol a que poida estar máis arriba. Ese é un pouco o meu obxectivo, non? Devolverlle á cidade de Ferrol pois todo aquilo que ela me dou no seu momento. Pois, desde logo, Ricardo, o todos esos estáse cumplindo, porque nos dende a Federación Galega de Karate gustaríanos agradecerche o teu espectacular traballo como concellero de deportes, que ao final, quen mellor para realizalo que un deportista, non? Bueno, a verdade é que ao estar tantos anos aquí na cidade, coñecer un pouco que é o tecido asociativo, os clubes, a xente que traballa nos clubes, as instalacións deportivas, e un pouco todo o que está ao redor do que é unha Consellería de Deportes, sumado a estar pois tamén 4 anos anteriores no Concello, aínda que non gobernando, pero sí en contacto ca xente do deporte, pois eso todo vai che dando unha experiencia que agora pois é o momento de sacar adiante, de poñela encima da mesa todo aquilo que poidamos facer na cidade de cara para mellorar o que é a Concellería de Deportes, e sobre todo pois un problema grave que tenemos aquí en Ferrol, que son as instalacións deportivas, non? Que temos que melloralas casi todas. Entonces, pois en eso estamos, levamos aínda pouco tempo, levamos 3 meses e un pouquiño, digamos, no Concello, pero sí que somos conscientes de que hai un traballo daqui a igual a 8 anos, vamos a empezar pouco a pouco, un ano, 2 anos, 3 anos, iremos facendo cousas, pero realmente sabemos que todo non o vamos a poder facer en 4 anos, porque hai moitísimas instalacións deportivas que hai que arranxar,
as que temos hai que arranxalas, pero despois habrá que facer algunha outra instalación deportiva nova, porque durante moitos anos Ferrol creceu en número de deportistas, pero as instalacións deportivas siguen sendo as mismas, non? Entonces vamos a ver se entre todos podemos darlle un pequeño empurrón aí ao deporte ferrolán, e sobre todo que a xente sea consciente de que as cousas pouco a pouco vanse vendo que van cambiando. Por suposto, este é un proceso longo, non? E, bueno, esperamos contar co teu traballo durante moitos máis anos para que todas estas expectativas se cumpran. Moi ben, pois moitas gracias, sobre todo agradecer á Federación Galega de Karate, que hoxe, pois, a través do seu presidente, pois invitaram aquí a estar en este evento, e sobre todo esperando que ese sea pois un éxito para todos, e poder dentro de un par de meses, cando teñamos que digamos, formalizarse ao evento do Campeonato Galego Infantil aquí en Ferrol, poidamos volver a vernos, volver un pouco a recordar que Ferrol sigue sendo unha cidade de karate, e que o Concello estará sempre aí preto dos karatecas ferrolanos para axudarse. Moitísimas grazas a ti, Ricardo, por a túa presenza e por a túa entrevista. Moitas gracias a ti.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión estamos coa nosa campeona na categoría de kata sub-21. Moi boas tardes. Boas tardes, que tal? Bueno, contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Bueno, me chamo Martina Soto Fidalgo, son do Club Uncai aquí de Caranza. Bueno, Martina, o primeiro, darte a noraboa por esta medalla. Moitas grazas. Contanos, crees que foi difícil conseguir neste campeonato? Bueno, a verdade é que eu competía antes en kata dende pequena bueno, por diversas circunstancias pois tiven que deixalo durante un tempo, pero bueno, este campeonato hai bo nivel, acustoume a primeira ronda, eso sí, que pensei que, bueno, non a pasaba, pero moi ben, sí, me gustoume bastante, sí. Bueno, nós estamos acostumados a verte sempre en kumite, non? Que te levou a participar en kata neste campeonato? Pois iso, que hai moito que non fago kata, bueno, o meu maestro Carmelo nos dixo que nos animáramos, porque, bueno, así hai máis nenos que queran facer kata, eso, como sempre fago kumite, facía moito que non facía kata, pois teño como esas ganas de facelo outra vez e aquí estou. Unha competidora moi polifacética, polo que vemos. Contanos, cantos anos levas neste mundo da competición? Dende os 11 anos, naquela competición de Negreira, comecei kata, sí. Carai, toda unha experta. Sí, bueno, xa te digo, a mí me encanta competir, é unha cousa que me gusta moito, e esa sensación que me dá competir non a teño con outra cousa. E dinos, a quen lle queres dedicar esta medalla? Pois se quero dedicar a medalla a miña abuela, que está ali no público vendo, a toda a mi familia, a miña federación, por suposto, e ao meu club. Pois dende aquí, para todos eles, para esa boa que seguro que nos está vendo. Bueno, Martina, moitísimas grazas por a túa entrevista. A vos, veña.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con oso campeón na categoría de Kata Junior. Moi boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Contanos, cal é o teu nome e de que club ves? O meu nome é Antón Souto Iglesias e veño do Club Xijam de Lugo. Bueno, Antón, o primeiro, darte a noraboa por conseguir esta medalla. Grazas. Contanos, levas moito tempo neste mundo da competición? Sí, desde que era pequeno xa. Desde os 5 anos. Carai, desde os 5 anos, toda unha vida xa. Sí. Contanos, ti que razóns lle darías a todas as persoas que te están vendo para que comecen a facer karate? Pois non sei, é algo que ten que sair de ti. En plan, non sei como explicarlo. E bueno, ti dedicaslle moitas horas a semana a practicar para competir? Sí, bastantes. Casi todos os días. Crees que é fácil compaxinalo co resto de tareas da tua vida diaria? Que? Crees que é fácil compaxinalo co resto de tareas da tua vida diaria? Sí, pero hai que organizarse ben cos estudios, entrenar, porque senón o principal son os estudios, e despois o deporte. Por suposto, a organización é a clave de todo, verdad? Sí. Bueno, pois dende aquí, a quen lle queres dedicar esta medalla? Aos meus pais, que están sempre aí apoiándome en todo, e a Nair, Angelote e a Uxía. Pois dende aquí, para todos eles, noraboa de novo. E ao meu club de Lugo. Pois dende aquí, para todos eles, noraboa de novo e moitas grazas pola entrevista. Nada, hombre.
tardes a todos y a todas. En esta ocasión estamos con nuestra campeona y subcampeona en la categoría femenina de kumite menos 55 kilos. Hola, chicas. Hola. Hola. Bueno, lo primero, daros la enhorabuena a las dos por conseguir estas medallas. Gracias. Contarnos, ¿para vosotras fue muy complicado llegar hasta aquí? ¿Era vuestro objetivo para hoy? Pues sí, sí. Sí, yo creo que me puse unos objetivos para el combate y creo que bastante bien. Y contarles aquí a toda la gente que os está viendo, ¿cuánto tiempo lleváis vosotras en este mundo de la competición? Desde los 4 años o así. En el karate desde los 7, pero compitiendo desde los 9 años. Bueno, tenemos aquí a unas de nuestras competidoras más expertas, ¿no? Lleváis toda una vida. Sí. Sí, sí. Y bueno, contarnos, ¿qué motivo le daríais a la gente que os está viendo para que empiece en el mundo del karate? Pues A ver, yo creo que el karate te da muchas cosas y con él consigues disciplina y puedes hacer muy buenas amistades, así que se lo recomiendo a todo el mundo. Sin duda es un deporte que nos aporta muchísimos beneficios, ¿no? En todos los aspectos. Así que bueno, chicas, ¿a quién le dedicaríais la medalla de hoy? a mis padres y a mi abuela. Pues yo a mi familia, que está hoy aquí, y a mis entrenadores Óscar y Ruth. Pues desde aquí, para todos ellos, muchísimas gracias, chicas, por la entrevista y enhorabuena de nuevo. Gracias. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con esa medallista de bronce na categoría cadete, tanto en kata como en kumite. Moi boas tardes. Buena, hola. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Eu son Gabriela San Martín, son do club de karate de Xinzo de Limia. Bueno, primeiro, darte a enhorabuá por conseguir estas medallas. Gracias. Contanos, para ti foi complicado chegar ata aquí? Era o teu objetivo para hoxe? Home, se o objetivo era levar algunha medalla, se non se levaba, pois non pasaba nada, pero, bueno, estuve moi nerviosa, pero ao final, pois, foi ben. Bueno, seguro que estes resultados veñen de moito traballo detrás, non? Ti cantas horas semanales lle dedicas a facer karate? Pois agora últimamente estaba entrenando 2 días a semana en Xinzo e iba tamén a Rivadavia porque hai outra escola Mizukami e tamén iba a entrenar ali. E contanos, no mundo da competición levas moito tempo xa ou estás comezando? Non, é a primeira gallega, a miña primeira competición gallega e eso, poucas máis antes. Carai, pois noraboa por xa conseguir estes resultados na tua primeira competición. Gracias. Contanos, ti que motivo lle darías ás persoas que nos están vendo dende aquí para que comecen a facer karate? A ver, para empezar teñen que gustar moito. Bueno, é unha, a min, por exemplo, encántame. Non sei, é moi...
moita disciplina e iso, e me encanta. Eu empezaría, sin dúda. E contanos, crees que o karate apórtache algúns beneficios no resto da túa vida diaria? Sí, moitos, porque non che sale toda a primeira, tes que facelo moitas veces para que che salga e iso ao final, na vida diaria tamén influye. Bueno, pois moitísimas grazas pola túa entrevista, darche a noraboa de novo e por último, gustaríanos preguntarche a quen lle queres dedicar esta medalla. Pois dedico a miña familia, amigos e os meus entrenadores, Juan e Noel. Dende aquí, para todos eles, moitas grazas pola túa entrevista. A ti, gracias.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas novas medallistas na categoría de cumite femenino menos de 54 kilos. Hola, chicas. Hola. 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 Bueno, primeiro, darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Chámame Nayet e veño do Benillín. Me llamo Noa y vengo del Siján. Yo me llamo Laya y vengo del Club San Francisco Teo. Me llamo Sheila e vengo de Ocoto. Bueno, chicas, contádenos, para vos, foi unha sorpresa conseguir esta medalla hoxe ou xa era o vosso obxectivo? A verdade é que foi unha sorpresa. Era mi objetivo. Sí, era uno de mis objetivos. Foi sorpresa. E contádenos, vos levades a moito tempo nisto da competición ou estades comezando todavía? Eu levo xa bastante tempo. Yo también. Bastantes años, desde los 3. Eu desde os 3 tamén. Bueno, polo que vemos, temos aquí unha categoría de todas unhas expertas, non? Así que, bueno, chicas, contádenos, para continuar durante tantos anos no karate, cal creedes que foi o motivo que vos levou a que a vosa vida formase parte deste deporte? Non sei, gústame bastante, gústame o, non sei, o compañerismo que hai entre os clubs. A sensación despois dos combates y eso. Puedes ir mejorando pues, en cada campeonato un poco y conseguir pues, mejores puestos. O mesmo, as sensacións despois e ir mellorando pouco a pouco. E vos creedes que calquera persoa pode facer karate ou que é necesario cumprir cunhas características para poder participar neste deporte? Eu creo que todo o mundo pode facer, aunque pois ten que entrenar e pois formarse, por así. Lo mismo que con entreno, que todo se puede. Claro, en plan hay que esforzarse y pues desde ahí todo el mundo podría participar en karate. Todo o mundo pode participar se quere. Por suposto, con esforzo e dedicación, calquera persoa pode formar parte do noso mundo, verdad? Sí. Bueno, chicas, e por último, dicídeme, a quen lle queres dedicar esta medalla? Eu ao meu club e a mi familia. Yo a mis entrenadores y a mi familia que me apoyan en todo y eso. A mi club, familia y amigos. Aos compañeiros do meu club. Pois dende aquí, chicas, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Gracias. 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 Gracias.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite masculino menos de 57 kilos. Hola, chicos. Hola. ¿Ah? Bueno, o primeiro, darvos a noraboa a todos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. ¿Ah? Nombre y... me llamo Andrés, soy del club de karate de Torás, Laracha. Yo soy Samuel y vengo del Shihan. Yo Yago y vengo del Shihan. Son Lucas do Karate Club Maceda. Bueno, chicos, contádenos. Vos levades moito tempo no mundo da competición ou todavía estades comezando? Vamos poco a poco, en general llevo un año ya compitiendo y pues bueno, a seguir. Yo llevo bastante, llevo igual 8 años compitiendo ya, entonces ya estoy habituado a esto. Yo también, yo llevo mucho tiempo y no me es extraño competir y perder o ganar, no me importa. Eu tamén levo moito tempo e facilmente chego aos 9-10 anos facendo este deporte. Bueno, por lo que vemos, temos un grupo de dos competidores xa moi expertos, verdad? Contádenos, vos, ademais de kumite, tamén participades en kata ou únicamente en kumite? Solo kumite. Yo hasta este año competía en kata, pero lo dejé para centrarme en kumite. Eu fago as dúas modalidades. Eu tamén fago as dúas. Bueno, por lo que vemos, competidores moi polifacéticos, non? Chicos, contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa era o vosso objetivo para esta competición? Que no escucho. Pues la verdad fue un esfuerzo. Aquí mi combatiente pues me dio bastante pelea. Y bueno, ya está, ¿no? Bueno, pues fue un objetivo cumplido. Al final, quedar campeón gallego siempre es algo bueno. Eu iba a gañarlle, pero gañoume 4-2 e é o que hai. A ver, objetivo outro, pero co bronce conformo. Por lo que vemos, os combates estiveron moi reñidos, verdad? Sí. Bueno, chicos, contádenos, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Quisiera dedicárselo a toda mi familia y a algunos de mis amigos. La verdad fueron un gran apoyo emocional para poder entrar aquí y seguir con lo que hago ahora mismo. Yo a mis entrenadores, a mi familia y a mis compañeros de club. Yo se lo dedico a Adrián, a Lara y a mi familia. Eu dedico a miña familia, pero sobre todo ao meu amigo Tiago, que se ría de min que non iba a ganar nada. Pois dende aquí, para todos eles, para Tiago, que xa ves, aquí tes a teu compañeiro. Bueno, chicos, pois moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Gracias. Gracias.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce e prata na categoría de kumite masculino cadete menos de 63 kilos. Hola, chicos. Hola. Hola. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Yo soy Geray Zondán Piñeiro y vengo del Casino de Ares. Gracias, son Hugo Suárez de Karate Torás. Bueno, chicos, contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa era o vosso obxectivo nesta competición? Bueno, mi objetivo era quedar primero, pero bueno, no se pudo, pero estamos contentos. Era o meu objetivo conseguir a medalla para ir á preselección. Bueno, chicos, pois noraboa por chegar ata aquí. Ás veces as cousas non sempre son como nos pensamos, pero bueno, o importante é seguir esforzándonos, non? Porque os obxectivos seguro que chegan. Yo creo que con trabajo y esfuerzo podemos conseguir. Sen ninguna dúbida. Ademais, estou segura que detrás destes resultados hai moito esforzo, verdad? Contádenos, cantas horas lle dedicades semanalmente a facer karate? Yo hora y media lunes, hora y media miércoles, hora y media viernes y 2 horas el sábado. Unhas 6-7 horas semanais. Por lo que vemos, gran parte da vosa vida xira en torno ao karate, verdad? Sí. Sí, sí. Creedes que é complicado compaxinalo co resto das vosas actividades e a vosa vida como estudante? A veces non hai tempo por outras cosas, pero bueno, se va llevando. Non, xa que axuda moito a levar o día a día. Entonces, polo que me dices, o karate beneficiache nas túas tareas diarias? Sí. E por aquí, que opinas? Sí, melloras o físico e pasas ben. E vos credes que para facer karate hai que ter unhas características en concreto ou que calquera persoa podería facelo? Cualquier persona, da igual a que edad empiece, puede practicar. Calquera persoa podría facelo mentre lle puxera ganas. Por suposto, pois dende aquí animamos a todos os que nos están vendo a que se metan neste deporte, non? Que nos axuda en moitísimos aspectos da nosa vida, verdad? Sí. Sí. Bueno, chicos, pois contádenos, a quen lle dedicaríades esta medalla? Ao meu entrenador e a miña familia. Dedico yo ao meu entrenador Alex e a meus amigos Chai, Yamil e Rocha. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Gracias. Moitas gracias. Vámonos con o noso medallista de ouro na categoría de kumite masculino cadete menos de 52 kilos. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta medalla de ouro. Muchas gracias. Contanos, cal é o teu club e o teu nome? Mi nombre es Adrián Peña Dorado y mi club es Escuela Karate Narón Superior. Bueno, Adrián, contanos, era o teu obxectivo para este campeonato conseguir a medalla de ouro ou foi unha sorpresa? No, era máis o obxectivo. Xa teño ido coa selección galega, entón quería repetir.
Bueno, por lo que vemos, os teus eixos foron cumplidos neste campeonato. Supoño que detrás hai moitísimo esforzo, non, para chegar ata aquí. Sí, la verdad, entrenamos moito. Foi un orgullo ganar este campeonato. Levas moitos anos no mundo da competición? Non, 2 anos. Empecé hace 3 anos facendo karate e aquí metes. Carai, solamente 2 anos competindo e xa cueste resultados, noraboa. Moitas grazas. Bueno, por lo que vemos temos aquí un talento natural, verdad? Bueno, E contanos, cal foi o motivo que che levou a iniciar neste mundo do karate? pois estaba facendo fútbol e xa non me gustaba moito. Me dijo unha compañera de mi madre que me apuntase a karate e dije, pues por probar, probamos. E me quedé con el karate en vez con el fútbol. E bueno, ti crees que calquer persoa podería facer karate ou hai que cumplir cunhas características en concreto? No, solo esforzarse y que te guste. Y con eso ya puedes hacer karate feliz. Contanos, para ti, que beneficios te aporta o karate no resto das túas actividades da vida diaria? Pues estoy más tranquilo, tengo más conocimientos, al hacer deporte es bueno para mi salud y nada más. Por suposto, este deporte enchenos a vida de beneficios, verdad? Sí, Contanos, a quen lle dedicarías esta medalla? bueno, pues sobre todo a mi familia, a mi madre, que es la que me lleva y me trae a los campeonatos y a los entrenamientos. Y sí, a mi madre y a mi familia. Pois dende aquí, para toda a familia, para esas mamis que sempre nos apoyan en todo, verdad? Sí, E dende aquí, para todos eles. Noraboa de novo e moitísimas grazas pola entrevista. gracias a ti. A continuación, integrantes final Comité Junior Femenino menos 59. Aka, Leticia López López. A, María López.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Rosa María Martínez Beceiro, concelleira de Política Social e Igualdade no Concello de Ferrol. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, Rosa, primeiramente gustaríanos agradecerte na Federación Galega de Karate a túa presenza neste campeonato. Para mí é un orgullo estar aquí vendo a tanta xente moza de desenrolar un deporte que ademais ten uns valores moi importantes tamén no que é o desarrollo, ¿no? O desarrollo das persoas. Estou encantada de ver aquí a tantos rapaces e rapazas compitindo e tamén, pues con un espírito deportivo, non? Que é moi importante. E as familias apoiando a todos os que están aquí hoxe compitindo neste campeonato. Nos encantados de contar coa túa presenza, Rosa. Contanos, que opinas sobre o desenvolvemento desta competición? Pois mira, teño que decir que fai uns anos non era esta competición, pero teño un fillo que ahora xa é un pouco maior, pero que practicou karate. O que vin aquí foi a celebrar o campeonato de katas, non? Que creo que xa se fixo, non? As katas. A verdade é que considero que Ferrol é unha referencia do karate, Ferrol e Ferrolterra, a comarca de Ferrolterra.
Preparado